Boa xente, son en xenderal, fago este vídeo para convidarvos o próximo 3 a 4 de abril a Burela a unha Semana Santa moi especial. Todas aquelas e aquelas devotos da Sound System manter por primeira vez este ano dentro do Aversión Fest o seu espacio. Estarán con nós o Sr. Wilson a Badalonias dende Cataluña, estará por primeira vez dende México, Mexican Stepper, a preciosa voz de Marina Pi de París, co Revolutionary Brother de Donostia, verdad que estou lendo porque son tantos, Crudo Bilbao Sound, Ital Roots, dende Italia, Capadred, estará dende Vigo Check Selected, máis eu, xenderal, tamén os anfitrións máis Lume Colectivo e Crespo, que serán os encargados de acollernos e máis de poñer o son. Así que vémonos 3 a 4 de abril, non olvidedes, en Burela, a Aversión Fest, Area Sound System.